Corresponde a mí falar un poquinho de como se xenerou a crise económica financeira no mundo. Todos os analistas coinciden en factores que levaron ou que foron determinantes á hora de ter esta crise económica que padecemos dende o ano 2008. Un factor primeiro foi a permisividade na concesión dos préstamos das entidades financeiras norteamericanas. Iso provocou esa permisividade nos préstamos que facían as entidades financeiras norteamericanas nunha aparición de produtos financeiros moi descontrolados e, diríamos, de baixa calidade dende o punto de vista financeiro. Outro factor importantísimo que pasou foi, ou que tivo consecuencias graves, foi a escasa regulación do mercado financeiro, do mercado das entidades financeiras, non só nos Estados Unidos, en Norteamérica, senón en todo o mundo. Outro terceiro factor importantísimo foi a falta de transparencia e de claridade do que era o valor dos activos financieros desas entidades. Por suposto que tamén tivo moito que ver nesa crise económica no sector financeiro, por suposto digo, aquela, interés de especular que tivo a banca e que permitiu ou que tivo como consecuencia unha falla de liquidez do mercado financiero que non atopou no propio mercado e que, por tanto, acudiron os gobernos para que os gobernos deran esa liquidez financiera para que as entidades creditizas non desapareceran do mercado. Toda esa crise no sistema financiero norteamericano e, por suposto, depois mundial, tivo ou pasou a economía real. Daí apareceron os comportamentos da banca, que era un comportamento de reducción ou de escasez de políticas crediticias, é dicir, que as familias e os emprendedores pasamos a ter unha resposta escasa por parte das entidades crediticias e, por tanto, a economía perdeu e enfriou a economía e, por tanto, apareceu o desemprego como o peor mal e a peor consecuencia que ten esta crise. No Estado español, esta crise crediticia e esta crise económica tivo un factor importantísimo que foi a excesiva importancia do sector da construción, do sector inmobiliario na economía, na economía real, que iso tivo como consecuencia, aparte do endebedamento das familias e das empresas, en termos comparativos, un endebedamento superior ao que tiñan as administracións públicas. Todo iso, digo, provoca ou ten provocado unha maior dificultade agora de sair da crise o feito de ter unha economía moi volcada no sector inmobiliario e o ter un endebedamento moi grande das familias e das empresas. No noso país, en Galiza, é certo que tardou un pouquiño máis en aparecer, en asomar a crise económica, pero ao final, efectivamente, tamén a crise económica apareceu no noso país. No recente cumio que celebrou o Grupo dos 20, hai poucos días, en Cannes, unha cidade con componentes ou con notacións cinematográficas, nese cumio veu a confirmar o que o BNG leva dicindo moito tempo, e é que quen goberna a economía mundial non son gobernos que saen da vontade popular. Quen está gobernando a economía mundial son os mercados, os grupos económicos fortes e a banca. Siguen sendo os verdadeiros gobernos da economía mundial. Sarkozy, que hai tempo e ao principio da crise fixera aqueles alardes de que temos que refundar o capitalismo, temos que parar os paraísos fiscais, temos que regular os mercados financieros para que non poda ocurrir todo eso quedou en fume. E Sarkozy, por suposto, e todos os gobernos como él, como Sarkozy ou como Merkel, o que están facendo é dimitindo, literalmente, dimitindo ante os grupos de presión e ante os grupos financieros e económicos que son, como decía hai pouco, os verdadeiros gobernos das economías mundiais. Neste marco de dificultade, imos falar do noso país. Efectivamente, todo o mundo podemos estar de acordo que si a banca e as entidades creditizas non realizan a súa función, que é facilitar o crédito ás familias e aos emprendedores, entramos nun círculo vicioso de desaparición de emprego, de aumento do desemprego, e que, por tanto, ese círculo vicioso hai que rachalo. Pero temos un país onde as dúas únicas caixas galegas que teñamos desaparecen do mapa por unha combinatoria de factores, dende logo unha a vontade privatizadora do Banco de España, por suposto
a inoperancia e ineficacia e a incompetencia, perdón, do goberno do señor Feijó e, por suposto, das malas políticas de xestión dos seus directivos. Por certo, uns directivos que acaban de recibir unhas cuantiosas indemnizacións escandalosas, diría eu, indemnizacións precisamente pola súa mala xestión. Ante iso, o que nos faltaba, como non chegaba cas caixas galegas, apareceu a compra do Banco Pastor por parte do Banco Popular. Por tanto, o único centro privado financiero que tiñamos de localización galega, que era o Banco Pastor, tamén desapareceu neste marco galego. Nos decimos no BNG e propomos no BNG, propuxemos hai pouco, unha iniciativa moi interesante e moi razoable e moi prudente que é por que non mercamos dende Galicia, a Xunta de Galicia, o 51% da caixa, do novo banco resultante da fusión das caixas galegas. Pero habería tamén máis medidas que pedirlle ao señor Feijó. Por que o señor Feijó non pide dende hai tempo o traspaso da xestión dos fondos públicos do FROP? Porque a Xunta de Galiza tamén é Estado. E co Estado non é só Madrid. Tamén Galiza somos Estado, tamén a Xunta, o noso goberno, tamén forma parte do Estado. Por tanto, por que non pedimos, por que non ten pedido xa dende hai tempo o traspaso das competencias da xestión do FROP deses fondos públicos para poder ter o control, digamos, ao noso goberno e ao noso país? Lonxe deso, efectivamente, o que se está facendo é a política dos brazos cruzados e nós, dende o BNG, o que decimos é que se a banca privada non está respostando ás políticas crediticias, que se a banca privada sigue estando interesada en recuperar beneficios a través das, digamos, das operacións especulativas, temos que ter políticas públicas crediticias. Por eso, avalamos a compra do 51% da participación dese novo banco, por eso avalamos o traspaso das competencias da xestión do fondo do FROP, como que hoxendía é o mayoritario propietario desta banca. Nos temos un tecido productivo, sabedes, neste país, de emprendedores moi pequeniños, de empresas moi cativas, que precisan precisamente un sistema financeiro próximo a elas. Por iso, nos nesta campaña non imos a ser indiferentes e vamos a reiterar o noso compromiso cos sectores productivos que hoxe siguen tendo vellos e novos problemas como é a pesca, a conserva, o naval e todos os sectores primarios da nosa economía. Non imos a ser indiferentes, por suposto, a todos aqueles milleiros de persoas, de homes e de mulleres que están padecendo unha crise que é unha crise solamente provocada pola avaricia e pola codicia infinita dos bancos. Por iso é necesario ter outra política económica e outra política financeira. Moitas gracias e moito ánimo.